a sintonía do deporte e a sintonía do fútbol. E nós seguimos palpando fútbol campo a campo. Estivemos no Folón en Mosende, un partido dos máis jóvenes xogando Mosende co Caselas. E teremos imágenes do público nun campo de Folón que utilizamos de terra e dentro de pouco vai a ser de céspede artificial. Así nos lo decía un dos personaxes máis importantes do fútbol en Mosende, como é o amigo Candaya, que ahora deixou as botas colgadas e os guantes tamén, porque el foi un gran cancerbeiro. Seguro que nos dá moita ilusión ver ese campo do Folón de céspede artificial. Pero antes aquí vai esta reportaxe. Os máis jóvenes xogando. Os de vermello son o Caselas, os de azul Mosende. Dentro dunhas semanas xogarán co Guillerei. A ver se as cámaras de minuto 91 poden estar neste campo de fútbol. O que si é de admirar xa é a grada como quedou, para gravar, aunque chova. Aí estaremos guardados, público animando os xogadores nesta tarde de sábado 23 de marzo. Estamos a un día do ascenso do Porriño a Preferente Sur. Disfruten destas imágenes no Folón. Nel Fernández, Cristian Mayo e Elisa Begone pasaron por Mosende e fixeron este recordo desta tarde para vostedes. En Soncelo, Salceda, Ponfereas, A Cañiza, Vigo, Redondela e agora tamén nas galerías do Porriño. Na Rúa Cando, síntete comunicado con Telmo Impor, tendas de telefonía con noso fútbol. En Soncelo, Salceda, Ponfereas, A Cañiza, Vigo, Redondela e agora tamén nas galerías do Porriño. Na Rúa Cando, síntete comunicado con Telmo Impor, tendas de telefonía con noso fútbol.